As literatas. Rosalía de Castro, 1865. Ti non sabes o que é ser escritora. Que continuo tormento. Pola rúa sinálante constantemente, e non para ben. En todas partes murmuran de ti. Se vas a tertulia e falas de algo do que sabes, se te expresas sequera nunha linguaxe algo correcta, chamante bachillera. Din que te escoitas a ti mesma, que o queres saber todo. Se gardas unha prudente reserva, que fatua, que orgullosa. Desprezas falar como non sexa con literatos. Se actúas modestamente e por non entrar en frívolas disputas deixas pasar inadvertidas as cuestións coas que te provocan, onde está o teu talento? Nin sequera sabes entreter a xente cunha amena conversa. Se che agrada a sociedade, pretendes lucirte. Queres que se fale de ti. Non hai función sen tarasca. Se vives afastada do trato da xente, é que te fasa interesante. Estás tola, o teu carácter é atrabiliario e insoportable. Pasas o día en deliquios poéticos e a noite contemplando as estrelas, como Don Quixote. As mulleres salientan ata o máis agachado dos teus defectos, e os homes non cesan de dicirche sempre que poden que unha muller de talento é unha verdadeira calamidade, que vale máis casar coa burra de Balán, e que só unha parva pode facer a felicidade dun mortal varón. Sobre todo os que escriben e se teñen por graciosos. Non deixan pasar nunca a ocasión de dicirche que as mulleres deben deixar a pluma e repasar os calcetíns dos seus maridos, se o teñen, e se non, aínda que sexa os do criado. Os homes miran as literatas peor que mirarían o diablo. Únicamente algún de verdadeiro talento puidese, estimándote no que vales, desprezar necias e aínda erradas preocupacións. Pero, ai de ti entón, xa nada de canto escribes é teu. Acabou o teu numen. O teu marido é o que escribe e ti a que asinas. Pero non creas que se detén aquí o mal, pois unha poetisa ou escritora non pode vivir humanamente en paz sobre a terra, posto que, ademais das excitacións do seu espírito, ten as que levantan sobre ela cantos a rodean. Eis aquí, bosquexada depresa e a grandes trazos, a vida dunha muller literata. Reflexiona.